Na segunda parte deste amplo traballo audiovisual centrado no topónimo galego Compostela, xa falamos das similitudes entre o nome da capital actual de Galicia e o nome da cidade que noutrora foi a capital de Escocia, Stirling. Tamén falamos da coincidencia fonética total entre Stirling, o nome da cidade escocesa, e Sterling, a primeira parte do nome da prata de lei en inglés, Sterling Silver, traducido ao galego como prata esterlina. Malia teren unha forma fonética que se pode considerar idéntica, ninguén propuxo nunca a posibilidade de que houbese unha conexión entre a palabra inglesa Sterling e Stirling, o nome da cidade, quizáis porque esta última nunca estivo relacionada coa prata dunha maneira especial. Aínda que a prata de lei xa era coñecida por ese nome no século X, un dos primeiros testemunhos deste termo aparece nun documento datado entre o ano 1085 e o 1104. O cronista inglés Orderic Vitalis usa as formas latinas Librae Sterilensium e Librae Sterilensis Monetae en referencia ao novo penique de prata introducido polos normandos. Debido a isto, o Oxford English Dictionary di que a etimoloxía máis plausible para a palabra sterling é que sexa un derivado do termo sterling, que en inglés antigo tardío significa con ou como unha estreliña, xa que nalgúns dos primeiros peniques normandos aparecía unha estrela pequena. Observemos que a forma anglicanizada do nome gaélico Stirling, estrela, si parece estar relacionada coa palabra estrela, e, polo tanto, tamén co termo inglés antigo Stirling. No episodio anterior, vimos que os distintos nomes da cidade escocesa, Stirling, Strila e Struela, están relacionados co nome da capital actual de Galicia, Compostela, onde si existe unha clara relación coa prata, cos prateiros e coa Vía da Prata. Neste episodio, imos engadir outro tipo de evidencias que axudarán a entender mellor a relación entre Compostela, a Vía da Prata e o Camiño Mozárabe, que comeza en Sevilla e remata en Compostela. Comezamos cunha palabra gaélica que consideramos a raíz de diversas palabras galegas. A palabra gaélica arequet significa prata. A pronuncia desta palabra, arequet, é fundamental para entender este traballo. Ademais de prata, arequet tamén significa cartos, diñeiro, riqueza, igual que prata en galego e plata en castelán. Arequet tamén se emprega en referencia a obxectos de valor. Non hai razón ningunha para pensar que esta palabra gaélica poida ser un préstamo do termo latino argentum. Tanto arequet como argentum derivan do proto-indoeuropeo argent, da raíz arc, brillar, branco, do protocelta arganto. O adxetivo gaélico arecadach significa prateado ou de prata. Así podemos dicir que un adorno de prata para as orellas é arrecadach, de prata. A palabra galega e portuguesa arrecada significa xustamente iso, adorno para as orellas, xeralmente en forma de argola. En castelán e en galego existe a variante arracada, co mesmo significado e de orixe incerta ou descoñecida. O DRAE di o seguinte sobre a etimoloxía desta palabra, quizáis do árabe hispano arracada, que significa a que dorme constantemente. O significado do termo árabe hispano non encaixa moi ben co das palabras romances. Agora que sabemos que a palabra gaélica arequet significa prata, diñeiro, riqueza, podemos entender a orixe de outros termos romances que consideramos derivados desa raíz gaélica. Tendo en conta que nas sociedades gandeiras primitivas o gando era o ben máis valioso, é fácil comprender que a palabra galega arrequixar signifique meter o gando na corte, xa que ao facelo gárdase algo de gran valor. O verbo galego arrecadar ten un significado semellante ao de arrequixar, só que moito máis amplo. En lugar de referirse ao gando exclusivamente, pasa a significar por o poñer a recado. Enténdese que se trata de algo de valor. Así, tamén se pode entender que recadar, co mesmo significado, sexa a mesma palabra coa perda do A inicial, unha etimoloxía
que parece máis lóxica que a que se propón no DRAE para a palabra castelá recaudar, da hipotética palabra latina recapitare, recoller. Observamos a mesma relación directa coa palabra gaélica arequet na palabra galega requecer, que significa aumentar, un significado semellante ao de arrequecer, que significa dar incremento ou rendibilidade a algunha cousa como a facenda, e tamén ser máis útil, render máis. A palabra arrecadén significa gordura das mulleres nas cadeiras, noutrora un claro indicio de benestar, como queda de manifesto no dito popular, que guapa estás, que gorda. E chegamos aos verbos arriquecer e arriquecerse, que significan enriquecer e enriquecerse, adquirir riquezas, facer ou facerse rico. Os significados de todas estas palabras fan que pareza máis factible que as palabras arrecada e arracada deriven da raíz arecat, arecat, en gaélico irlandés antigo, sobre todo tendo en conta que as formas tradicionais galegas conservan as dúas formas gaélicas. De arecat, arracada, arracadén. De arequet, arrecada, arrecadén, arrecadar, arrequeixar, etc. Aínda que hai máis palabras galegas derivadas da mesma raíz con significados relacionados, é moi probable que todas estas palabras teñan pouco que ver coa suposta orixe da palabra rico, do gótico rex, tomado como préstamo dunha fonte celta derivada da raíz proto-indoeuropea rec, moverse en liña recta. De aí rex en galo, rei en gaélico irlandés antigo, rex en latín, etc. Estas análisis e explicacións nas que demostramos a existencia de palabras galegas derivadas dos termos gaélicos arcat e arequet, con significados relacionados coa prata ou coa riqueza, son necesarias para darnos un paso fora de Galicia e achegarnos á maragatería, situada na Vía da Prata, e a Astorga, a célebre Astúrica Augusta, que é a capital do país dos maragatos. De seguido, imos intentar relacionar lingüísticamente o xentilicio maragato coas linguas gaélicas, coas palabras argat e arequet, para logo tratar de establecer unha relación directa entre a Vía da Prata, posteriormente coñecida como Camiño Mozárabe e Compostela. Ao longo dos anos formuláronse diversas hipóteses sobre a orixe etimolóxica do xentilicio maragato, pero aínda non se sabe a ciencia cierta de que termo ou termos deriva esta palabra. Desplazámonos a Irlanda do Norte, a Ulster, onde no condado de Antrim, na parroquia de Ramon, hai unha vila coñecida como Market, que en gaélico significa chaira ou meseta da prata. Observemos o singular parecido entre os topónimos irlandeses Antrim e Ramon cos topónimos galegos Entrimo e Ramoin, ambos os dous na provincia de Ourense. Marget é o nome gaélico actual desta vila irlandesa, pero hai varias versións anglicanizadas do topónimo documentadas ao longo da historia, todas cunha pronuncia parecida que reflicte ata certo punto a pronuncia gaélica. Mairget en 1657, Moirgit en 1663, Moirgit en 1830, pero a que máis chama a nosa atención é Margat, mencionada nun estudo religioso do ano 1734. A parte final desta versión anglicanizada de Marget reflicte a pronuncia da palabra Araget, que significa prata, riqueza, diñeiro en gaélico irlandés antigo. Así, sabendo que Maragat é o nome antigo de Marget, o significado chaira ou meseta da prata, podemos descubrir a probable orixe etimolóxica e máis o significado do xentilicio maragato. Maragat, maragato, meseta da prata ou da riqueza, que é xustamente onde está o país dos maragatos, na Vía da Prata, que é o nome moderno da antiga calzada romana que unía Emérita Augusta, Mérida, con Astúrica Augusta, Astorga. Astúrica Augusta é o nome que lle deron os romanos á chaira na que estableceron unha base desde a que administrar os froitos das minas das Médulas, que se atopan uns 80 km de distancia. Augusta, a segunda parte do topónimo, débese ao emperador romano Augusto, igual que nos casos de Emérita Augusta, Brácara Augusta e Lucus Augusti.
O que non se sabe é a orixe da primeira parte do topónimo, Astúrica, aínda que parece estar directamente relacionada co xentilicio Astur, co pobo Astur. O que si podemos afirmar é que as primeiras partes destes 4 topónimos parecen corresponder a nomes nativos que foron adaptados á lingua latina. Hoxe sábese que as minas das Médulas xa estaban sendo explotadas polos povos que habitaban a rexión desde séculos antes da chegada dos romanos, e que Astúrica Augusta adquiriu unha grande importancia durante os séculos I e II debido ao control das explotacións auríferas do noroeste peninsular. Tamén se sabe que na época do líder galo Vercingetorix, pouco antes da conquista das Médulas polos romanos, estes non acuñaban moeda de ouro, pero os celtas galos sí. As minas das Médulas foron explotadas a ceo aberto polos romanos empregando unha técnica coñecida como ruina montium, que consistía en aproveitar auga dos ríos e regatos da zona por medio de canles que a levaban ata furados profundos e moi pendentes que xa foran feitos con anterioridade na montaña. A forza da auga desfacía unha parte da montaña e arrastraba as terras auríferas ata os lavadoiros, formando unha fervenza de ouro literalmente. O sistema hidráulico das Médulas é o máis espectacular de todos os coñecidos, tanto pola cantidade de auga usada como pola longitude e gran número de ramificacións das canles. Pensamos que este tipo de explotación que creaba o que se pode considerar unha fervenza de ouro é a orixe do topónimo latinizado como Astúrica e tamén a orixe do nome do pobo Astur. Explicamos as nosas razóns de contado. En gaélico irlandés, as significa fervenza, or significa ouro, e en gaélico irlandés antigo, dor significa douro. Así temos que Asdor significa fervenza de ouro, literalmente. Isto relaciona o xentilicio Astur e o topónimo Astúrica coas minas de ouro das Médulas e tamén co topónimo moderno Astorga, a capital do país dos Maragatos. Lembremos a nosa proposta etimolóxica para o termo Maragato, Mareget ou Maragat, anglicanizado en Irlanda do Norte como Marragat, co significado de chaira ou meseta da prata. Mareget, Maragat, Marragat, Mareget, Maragato, Maragatería, Astor, Astur, Astúrica. Como é posible que sempre lle atopemos unha orixe gaélica razoable aos topónimos do noroeste peninsular? Estamos forzando algo? Non son razoables as nosas propostas etimolóxicas? Non entra dentro do posible pensar que o pobo Astur podía ser un pobo de Astor, da fervenza de ouro? Non parece lóxico relacionar Marget, a chaira ou meseta da prata, con Maragato, estando a Maragatería situada xustamente na vía da prata, na meseta. Pasamos a analizar outros dous topónimos da zona, Ergástula e Bierzo. O topónimo Ergástula empregábase en referencia a unha zona cuxas ruínas están baixo a Astorga actual, situada en un outeiro que domina un amplo territorio. En gaélico, a palabra Tullach significa outeiro, Areket significa prata ou riqueza. É moi posible que Ergástula sexa unha latinización de Argat Tullach, o outeiro da prata ou da riqueza. Argat Tullach, Ergástula, outeiro da prata. Entre todos os topónimos desta zona, temos que salientar un que non se refire a un lugar específico, senón a toda a rexión. Este singular topónimo é o Bierzo. Unha das propostas etimolóxicas máis aceptadas suxire que é probable que o topónimo Bierzo derive do horónimo celtibérico Bergidon, ou Bergidon, da raíz indoeuropea Berg, co significado de alto elevado. O topónimo aludiría así a asentamentos en outeiros ou montañas e evolucionaría a Berizum, como aparece en documentos dos séculos 9 e 10, de cuxo ablativo Berizo derivaría o nome actual. Parécenos difícil que no noroeste peninsular houvese topónimos derivados da raíz xermánica Berg, montaña, sobre todo cando se di que Bergidon ou Bergidum é un horónimo celtibérico, xa que non hai constancia de que ningunha tribu xermánica chegase ao noroeste peninsular antes que os romanos, e enténdese que os topónimos celtibéricos son anteriores á chegada destes.
parece evidente que o topónimo latino Vergidum Flavium, empregado polos romanos, é unha latinización dun topónimo indíxena, pero non existe dato ningún que indique que o Bierzo derive de Vergidum. Mesmo podería ser outro lugar. Bierzo é unha forma moi posterior que designou sempre unha comarca, unha rexión concreta. Que se saiba, Bierzo nunca se empregou en referencia a unha entidade de poboación específica. Lembremos que, segundo as nosas propostas, en zonas de Galicia próximas ao Bierzo, existen algúns topónimos de orixe picta ou de orixe mixta picto-gaélica, Inverness, Abadín, Foz, Viveiro, Mondoñedo, como xa vimos no traballo audiovisual titulado A Britonia Galega. O único topónimo picto importante que falta por aparecer en Galicia é o nome dunha cidade que na Idade Media foi capital de facto de Escocia pola súa proximidade a Scone, que era onde se coroaban os reis escoceses sobre a pedra do destino. É probable que esta fose levada ali desde Argyll por Kenneth I, o rei que unificou Alba, ou Escocia, reinando sobre pictos e gaeles. O nome desa cidade é Perth, Perth, en gaélico é Perth, na lingua dos Scots. A zona máis ampla, o condado ou concello, foi coñecido como Perthia ata mediados do século XVII, cando se converteu en Perthshire. O topónimo deriva dunha palabra picta que significa madeira ou fraga. As formas fonéticas das tres versións, Perth en gaélico, Perth en Scots e Perth en inglés, traen a memoria o topónimo Bierzo de Condado. Neste caso, debemos ter en conta algo que observamos e salientamos en moitos dos artigos que publicamos no noso sitio web, o intercambio ou ambivalencia das consoantes B e P nalgúnas variantes galegas, facilmente apreciable nos seguintes exemplos: escarabote, escarapote, batuxar, patuxar, bico, pico. Agora, despois de vermos a alternancia do B e P nalgúnas palabras da lingua romance galega, non é difícil ver que Perth, a versión anglicanizada de Perth, é moi parecida a Bierzo e ao xentilicio berciano. Perth, Perth, Perthia, Perth, Bierzo, Berciano. Non esquezamos que Compostilla, a versión castelanizada de Compostela, da que xa falamos no traballo audiovisual Compostela parte 1, está no Bierzo, e iso, xunto co feito de que unha parte da poboación berciana fala galego, indica unha clarísima relación con Galicia. É posible que Bierzo sexa unha adaptación do topónimo gaélico Perth, de orixe picta anglicanizado como Perth. Por que se negou sempre a posibilidade de que as relacións entre o noroeste peninsular e as illas británicas se mantivesen despois da caída do Imperio Romano? Agora que vimos que nesta zona do noroeste peninsular hai topónimos directamente relacionados coas linguas gaélicas e en concreto con palabras gaélicas con significados relacionados coa riqueza, volvemos a Compostela coa intención de demostrar a relación desta cidade galega coa prata e coa riqueza ao longo dos séculos. Tradicionalmente, a cidade de Santiago de Compostela estivo sempre relacionada coa prata, desde a autorización real para acuñar moeda de vellón entre os anos 1100 e 1256, ata a coñecida tradición artesanal compostelá que tan ben reflectida está nos nomes de dúas das súas prazas, a do Obradoiro e a das Praterías, moi preto da Casa da Moeda de Compostela, que xunto coa catedral poderían formar un conxunto de grande importancia comercial ademais de religiosa. Sábese que a fachada meridional do cruceiro da catedral, coñecida como fachada das Praterías, e maila praza na que se encontra a Praza das Praterías, deben o seu nome aos obradoiros de prata que existían no lugar. Sospeítase que o nome da Praza do Obradoiro deriva dos obradoiros de canteiros que traballaron na fachada barroca da catedral. Non se pode deber a que ali houbese un obradoiro máis importante que fornecía os obradoiros menores da zona das Praterías? Na Casa da Moeda de Compostela acuñouse moeda pouco despois de que no ano 1085, tras a conquista de Toledo por orde do rei Alfonso VI, se acuñasen as primeiras moedas de vellón nos reinos cristiáns da península, imitando tanto o dirham andalusí como o denir carolinxio.
Parécenos interesante salientar o feito de que algunhas moedas acuñadas nos primeiros anos tiñan 2 estreliñas, igual que os novos peniques normandos da mesma época. Seguimos establecendo unha relación entre a cidade de Compostela, a prata e a riqueza. Os vikingos só asaltaban vilas ou cidades nas que sabían que había riqueza. No ano 858 entraron pola ría de Arousa, saquearon a diocese de Iria Flavia, chegaron a Compostela e puxeron sitio á cidade. Desde o ano 968 ata o ano 1028 intentaron tomar Compostela en repetidas ocasións, unhas veces con máis sorte que outras, sempre atraídos pola súa riqueza. Despois, vitoriosos ou vencidos, continuaban a súa viaxe ata Lisboa e Sevilla preferiblemente. Lembremos que o camiño mozárabe, a versión moderna da Vía da Prata, comeza en Sevilla e remata en Compostela. En Sevilla, os vikingos remontaban o Guadalquivir ata chegar á cidade, se cadra ata chegar a Camas, unha zona da cidade andaluza na que o curso natural do río Guadalquivir describe unha marcada curva. Camas significa curva de río en gaélico. Trátase dunha coincidencia máis? Non ten nada que ver o nome da poboación sevillana coa palabra gaélica? Tampouco ten nada que ver o feito de que o camiño mozárabe comece en Sevilla e remate en Compostela? Poida que este sexa un bon momento para lembrarnos o que se di na Declaración de Arbroath, unha carta asinada polos nobres escoceses e enviada ao Papa Xoán XXII. Santísimo Pai e Señor, sabemos e descubrimos polas crónicas e libros dos antigos que entre outras nacións famosas, a nosa, os escoceses, foi agraciada cunha fama ampla e generalizada. Viaxou desde a Grande Escitia a través do mar Tirreno e dos Peares de Hércules e viviu durante moito tempo en España, entre as tribus máis salvaxes, pero en ningún lugar puideron ser sometidos por raza alguna, por moi bárbara que fose. Desde ali chegou, 1200 anos despois de que o pobo de Israel cruzase o Mar Vermello, ao seu fogar no oeste, onde aínda vive hoxe en día. Primeiro expulsou os britanos, destruíu totalmente os pictos, e aínda que foi atacado moi a miúdo por noruegueses, daneses e ingleses, tomou posesión do seu fogar con moitas vitorias e incontables esforzos. A carta está asinada polos nobres máis importantes e poderosos de Escocia no ano 1320, apoiando o rei Robert Bruce, Roberto I de Escocia, que xa vencera os ingleses na batalla de Bannockburn, en Stirling, no ano 1314. Mentiron todos? A quen querían enganar e que pretendían co engano? Tiñan algo que gañar ao dicir que viviran en España? Dixeron a verdade? Camas, Campus, Srela, Sarela, Cambusrela, Campustele, Compostela, Stirling, Esterlina, Mareket, Maragato, Astor, Astur, Astúrica, Astorga. As coincidencias parecen non ter fin. No seguinte episodio desta serie titulada Galicia tras a caída do Imperio Romano, imos analizar un singular topónimo galego, Nebrixe, o nome dun lugar do concello de Cambre situado onde antano houbo un mosteiro. Para poder seguir ofrecendo toda esta información de maneira gratuita, necesitamos que fagas un pequeno esforzo e nos axudes cunha doazón, aínda que sexa pequena, ou que te fagas socio do proxecto. Axúdanos a informarte.